En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Dende a Estación Fitopatolóxica do Areeiro confirman que o albariño está en plena floración. Así as cousas recoñecen que existe certa heteroxeneidade entre predios e incluso dentro do mesmo. Aínda que a entrada de aire sahariano que estamos a vivir nos últimos días, a situación está a igualarse. O tempo maioritariamente seco favorece a xeitada floración e formación do froito e fai que os restos das flores se desprendan sen problemas. Ademais, favorece a actividade dos insectos beneficiosos tan necesarios nos cultivos. En canto ao mildio, sinalan que as temperaturas frescas da semana pasada axudaron a que as infeccións estiveran ben contidas, a pesares da humidade foliar nocturna e diurna todos os días. Con todo, explican que segue a haber predios nos que persisten restos non ben controlados das infeccións anteriores. Dase a circunstancia de que estes están todos na comarca do Salnés, onde houbo máis horas de humidade foliar nocturna. As cousas, as capturas no captador que Areeiro ten nunha viña desta zona non foron moi altas. Para contribuir ao control deste e doutros patóxenos, dende a estación recomendan manter a cuberta vexetal do solo ben segada. De non mantela así, redúcese a ventilación na contorna das vides, favorecendo os parasitos causantes de enfermidades.
150 marcas catáronse hoxe na sede da denominación de orixe Rías Baixas e outras tantas foron valoradas onte polos expertos catadores da Guía Peñín, desprazados un ano máis ata Pontevedra. Unha publicación indispensable dentro do mundo do viño español, onde as marcas de Rías Baixas esperan posicionarse coas súas puntuacións como o mellor viño branco con denominación de orixe española. Tanto Xi Yang, director da Guía Peñín na China, como a catadora e formadora Tatiana Ribadomar coinciden en valorar para esta publicación calidades como a complexidade, o equilibrio e a identidade. 300 marcas de viño de Rías Baixas de diferentes anadas e de prácticamente todas as tipoloxías elaboradas nesta denominación de orixe mostran as súas potencialidades nesta sesión anual coa Guía Peñín. Tatiana Ribadomar puxo en valor a capacidade de embellecemento da variedade albariño, que se está convertendo nun dos seus sinais de identidade, dixo, a nivel mundial como viño branco. Alén de viños con crianza sobre leas, estes dous expertos tamén están a catar as últimas anadas. De feito, corroboran a excelencia da anada 2024 e adiantan que a 2025 é máis madura que a anterior, dando lugar a viños redondos e menos ácidos, que serán máis doados de beber para o consumidor. A anada máis antiga que cataron é unha 2016, a que se sumaron viños do 21 ao 22 e así ata o 25. Estes catadores puntúan o que lles conta o viño. Iso sí, sempre sen perder a súa identidade e valorando positivamente a complexidade, que nos viños de Rías Baixas atópase nas notas salinas, iodadas e o equilibrio. Das 300 marcas catadas, as que obteñan puntuacións iguais ou superiores a 95 pasarán a recata, unha cata conxunta de todo o equipo da Guía Peñín. Deste xeito, os viños de toda España que obtiveron inicialmente 95 puntos valóranse novamente e conxuntamente. Pola súa banda, o director técnico do Consello, Agustín Lago, que acompañou os dous catadores, valorou moi positivamente esta visita da Guía Peñín a Rías Baixas. A Guía Peñín está moi consolidada no mercado español. De feito, conta cunha tirada anual duns 12.000 exemplares en España, os que hai que sumar 5.000 da edición inglesa e 2.500 en alemán. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A Mancomunidade do Salnés rodéase de expertos para buscar as claves cara á desestacionalización turística. O Real Club Náutico de Sanxenxo acolleu o Foro de Turismo, unha cita dirixida a analizar as diferentes potencialidades da zona para atraer visitantes tamén fora da tempada alta. Nos levamos moitos anos traballando nesa liña, consideramos que as tasas de ocupación nesta comarca durante os meses de verán xa están en niveles, digamos, máximos, pero temos moitos máis meses para poder medrar. Os datos van mellorando ano tras ano, vamos medrando en todos os meses, estamos analizando a nivel de fluxos turísticos cada un dos meses do ano e vamos medrando todos os anos, eso é un dato moi positivo. Estamos falando dunhas tasas de crecemento do turismo nos últimos 20 anos do 1.750%, é unha auténtica barbaridade. Temos que seguir traballando na clave de desestacionalización. O programa da xornada dividiuse en 4 mesas abordando outras tantas potencialidades do Salnés para conseguir a desestacionalización do turismo. Unha delas estivo centrada na enogastronomía, unha experiencia de éxito. Que temos un viño excelente, temos uns produtos do mar, unha gastronomía, unha cultura gastronómica exquisita. Estuvimos hablando de enogastronomía, un poco de todo lo que aporta eso a un sector como es el mundo del vino, el enoturismo, todas las experiencias gastronómicas y experiencias enoturísticas que pueden tener visitantes que vienen a Galicia y que van a poder visitar bodegas y qué aporta el vino en este tipo de experiencias, ¿no? Isabel Salgado leva máis de 20 anos traballando na adega da denominación de orixe Rías Baixas Fillaboa. Neste tempo viu como foi medrando a aposta polo enoturismo.
Hace casi 27 años esto no existía, recibíamos visitas, pero no teníamos un programa de enoturismo, ni teníamos bueno, pues un protocolo, ni tampoco visitas guiadas, ni nada de esto, lo hacíamos nosotros. Ahora ya sí que esto ha cambiado muchísimo desde hace unos años y ya bueno, pues tenemos diferentes visitas enogastronómicas, tenemos visitas guiadas, catas temáticas y entonces bueno, ha cambiado radicalmente y tenemos todavía un largo camino por recorrer. Para Salgado non hai dúbida, o enoturismo está de moda. Nosotros ahora podemos recibir visitas durante todas las estaciones del año, entonces claro, no dependemos de las estaciones y durante el invierno podemos recibir visitas, podemos ofrecer catas y podemos ofrecer incluso visitas al viñedo y en verano también y en vendimia y en todas las épocas del año. O sea que es algo como muy importante para dar a conocer nuestros vinos y nuestro entorno. Tamén destacou o potencial desestacionalizador da enogastronomía Francisco Gil, xornalista gastronómico. Creo que son dos elementos fundamentales para cooperar en la desestacionalización del turismo, sobre todo en zonas donde ya hay una importante presencia turística en temporadas altas, como es el caso, por ejemplo, de la comarca de Sanlés, ¿no? Y además también fue una de las primeras que puso una pica en Flandes con, por ejemplo, la fiesta del marisco de Ogrove, que es de las más antiguas, yo creo que es del año 63, con lo cual ya invitaba a que la gente viniese fuera de la temporada. Estamos hablando de... es una fiesta que se desarrolla en el mes de octubre, ¿no? Es clave y ayuda además la gastronomía. Primero porque los productos gastronómicos que tienen un origen muy importante y la gente va a disfrutarlo en origen porque es donde mejor se pueden comer y más barato también. Y en el caso de los vinos igual. Y eso no hace falta venir en verano, al contrario, siempre es más barato y vas a encontrar un servicio más cómodo, más confortable y más económico fuera de la temporada alta que en verano. Ademais, fixo referencia ao traballo realizado nestes anos pola ruta do viño Rías Baixas. Asegurou que a asociación contribuiu a marcar o camiño a outras rutas do viño de Galicia. Yo creo que la ruta del vino de Rías Baixas fue la que marcó además el itinerario a seguir para las otras rutas del vino de Galicia. Es decir, aquí, aparte de que es donde hay una masa crítica muy importante, hay alrededor de 200 bodegas, hay un importante número de esas bodegas que forman parte de la ruta del vino, hay distintos subzonas que participan de esa ruta del vino y hay sobre todo en esas bodegas actividades enoturísticas que han facilitado que esa ruta sea un éxito, ¿no? Y esté muy vinculada con otros aspectos del territorio, como son los pazos, los jardines históricos, la gastronomía, en fin, yo creo que es un ejemplo de éxito. Nesta mesa redonda o terceiro relator foi Diego Ortega. El ofreceu tamén unha tripla visión, como CEO de Fontecruz Hoteles, como propietario do restaurante Caleña en Ávila e como propietario da adega Alta Pavina en Ribera del Duero. Que en el caso de Galicia y la zona que nos compete, lo más importante es seguir trabajando en la dirección que se está haciendo. Cada vez el número de clientes, de usuarios, de gente que viene a disfrutar la zona es mayor. Las autoridades estuvieron hablando de que se está desestacionalizando bastante, hay infinidad, muchos fines de semana y cada vez la temporada es más larga. Y yo creo que es muy positivo, que lo que hay que hacer es seguir dando calidad, seguir dando acciones, experiencias y seguir promocionando para que el turista, el viajero, la gente que quiere buscar experiencias, pues siga disfrutando de la zona. El tamén se referiu ás sinerxías que se xeran entre o mundo turístico e o enolóxico, coas que ambos sectores saen beneficiados. Y bueno, para mí es que todo termina siendo uno, que es la forma de vida que tenemos los españoles y los gallegos en esta zona contra los clientes que quieren venir. La gente cuando viene a Galicia no viene a Galicia porque sí, viene a Galicia porque quiere comer, porque quiere beber, porque quiere dormir en un buen hotel, porque quiere visitar monumentos, porque quiere disfrutar de las playas. O sea, al final hay un entorno, hay un concepto de lo que es venir a Rías Baixas, a Galicia, a la mancomunidad, que eso es fundamental de cara
a disfrutarlo. Entonces no se pueden separar las cosas. Tú no puedes venir a Galicia y no tomar buenas almejas y no beber vino de Rías Baixas. O sea, es inseparable y no creo que haya nadie que lo haga. Entonces es uno, está todo junto. Ademais, puxo en valor o traballo realizado ata o momento. Se ha hecho un trabajo espectacular, creo que Galicia, la zona de la Mancomunidad, es top a nivel nacional y es un destino top a nivel internacional. No hay nadie que no conozca los vinos de la zona, no hay nadie que no conozca el destino, no hay nadie que no conozca las regatas, el náutico. O sea, todo lo que se está haciendo creo que es un trabajo espectacular y hay que seguir en esa dirección dando fuerte, porque esto va a más y hoy en día todo se viraliza de una manera más rápida y las cifras están ahí y se está notando el trabajo bien hecho. Esta mesa estivo moderada por Manuel Villanueva, exdirector xeral de Contidos de Mediaset España. Actualmente colabora nas publicacións especializadas Mediaset Gastro e Siete Caníbales e autor do libro Palabra de Vino. Bueno, yo creo que el enoturismo para las bodegas supone también una línea de negocio nada despreciable, ¿no? Pues primero porque el enoturismo permite enseñar un territorio, enseñar tus vinos, hacer que la gente los conozca, hacer que la gente los quiera y hacer que la gente los compre. Como he dicho en el final de mi intervención, yo creo que el enoturismo va más allá de recibir visitantes, va de generar vínculos, de que la gente se sienta muy vinculada con un paisaje, con un territorio, con un vino, con una comida. Ademais da enogastronomía, as demais mesas abordaron o potencial desestacionalizador do Xacobeo 2027, do turismo deportivo e do turismo náutico. Todas elas estiveron moderadas polo veterano xornalista Pedro Piqueras. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A Estación Fitopatolóxica do Areiro conta cun novo espazo. A semana pasada inaugurouse o anfiteatro da finca, pensado para chegar ao público a realidade do sector primario e o labor de innovación e investigación que se realiza na estación. Este ten que ser un espazo que ten que axudar a divulgar a riqueza natural que temos aquí na finca de Areiro e tamén na provincia, pero tamén proxectar o que se fai aquí desde o ámbito científico. A estrea deste novo espazo fíxose coincidir co Día Internacional do Té. Así, o anfiteatro acolleu unha degustación da bebida da marca Té Areiro, nada no 2023, e que produce té a partir das camelias de plantacións propias da estación. E somos unha potencia na produción do té. A bebida máis consumida do mundo, despois da auga, é donde a nosa provincia, Camelia, que é a flor das Rías Baixas, porque, oye, se non é con camelia non é té, é infusión. É con 2000 plantas produtoras de té que temos nesta finca e que tratamos que deguste o maior número de xente para ver o gran produto que temos. López puxo en valor a traxectoria de máis de 25 anos de investigación no cultivo de té que converten a Estación Fitopatolóxica do Areiro nunha referencia, pero non son neste eido. Para o presidente, o labor dos seus profesionais é crucial para garantir o futuro do sector gandeiro e da actividade económica no rural da provincia. Sodes, de verdade, un centro de referencia polo voso traballo, por investigación, por formación, por todo o que facedes día a día. Estamos colaborando con moitos países en proxectos europeos e, a verdade, quero darvos, en nome do presidente, pero en nome todo, en nome meu, as gracias polo traballo diario que facedes por poñer a provincia de Pontevedra no mapa e ser un centro de referencia como é a Estación Fitopatolóxica de Areiro. O presidente provincial destacou tamén que 4 dos 5 xardíns recoñecidos en España co distintivo de excelencia internacional da camelia están na provincia e 2 deles, o da finca Areiro e do Castelo de Soutomaior, pertencen á Deputación de Pontevedra.
Con música tradicional galega, o Concello de Cambados quixo recoñecer a Martín Kodax polo seu labor no eido da cultura, en especial da música do país. A adega leva máis de 40 anos construindo un proxecto onde a cultura, a música e o territorio forman parte da súa esencia. Ao longo destes anos quixemos que Bodegas Martín Kodax fose tamén un espazo aberto á creación cultural, apoiando artistas, iniciativas e proxectos que axudan a dar vida e proxección á nosa cultura. Porque entendemos que o viño, a música, a lingua e o territorio forman parte dunha mesma maneira de sentir Galicia. Este recoñecemento público chega despois de que Martín Kodax acadase un novo fito. A adega foi recoñecida a finais de abril co Premio da Cultura Galega 2025 outorgado pola Xunta. É a primeira vez que recae nunha empresa. O Premio da Cultura Galega que recibimos o pasado mes de abril foi moi importante para nós, pero tamén é o sentir que a nosa contorna vive ese recoñecemento nos trasladades. É tan importante ese sentir como o premio. Algo compartido que nos acompaña desta maneira tan especial. Foi unha enorme satisfacción recibir este premio, especialmente porque recoñecemos unha dimensión que forma parte da identidade da nosa adega, dende os nosos inicios. O recoñecemento en Cambados foi impulsado pola Concellería de Ensino, Cultura e Patrimonio. O seu responsable fala dun acto de gratitude, orgullo colectivo e xustiza. A nosa máis sincera enhoraboa pola concesión do Premio da Cultura Galega 2025. Unha das máximas distincións do noso país é un recoñecemento plenamente merecido á vosa traxectoria, ao voso compromiso, á vosa forma de facer entender o éxito, sempre ligado á terra, á cultura e ás persoas. Este premio non recoñece un feito puntual, recoñece unha maneira de estar no mundo. Un recoñecemento, ademais, que chega no 40 aniversario da cooperativa, tempo no que Martín Kodax se converteu nun dos mellores embaixadores do municipio. Grazas por representar a Galiza, os Salnés e a Cambados con orgullo. Grazas por facer da vosa identidade unha fortaleza. Grazas por contribuir a proxectar esta vila como capital do Albariño, pero tamén como un espazo vivo de cultura, de creatividade e talento. E grazas, especialmente, por demostrar que é posible crecer sen perder as raíces. Entre as iniciativas que impulsa Martín Kodax salientan os xoves de Kodax, tamén os premios Martín Kodax da Música que van pola súa 13ª edición e o Outono Kodax Festival. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.